A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Economía e Industria, ven de concederlle un novo obradoiro de garantía xuvenil ao Concello de Rianxo, por un importe total duns 370.000 euros. Levará por nome Carnero Valenzuela 2. En el darase formación a un total de 16 mozos da localidade, na especialidade de confección e publicación de páxinas web. Este centrarase no que é a confección de páxinas web. Traballará un pouco neste traballo do que é a informática e especificamente no que é o deseño de páxinas web, no que traballarán pois, en varias propostas de confección de páxinas que teñan que ver pois, coas áreas do Concello ou con recursos pois, tamén turísticos, culturais ou patrimoniais do propio Concello. Dende o Concello fan un chamamento a todos aqueles mozos interesados e que cumpran os requisitos exixidos a que presenten a súa solicitude para formar parte desta experiencia formativo-laboral. Fixemos un chamamento para que a mocidade de Rianxo interesada nesta formación pois que apurara o máximo posible a súa realizar o trámite para estar dentro do que é o sistema de garantía xuvenil e axiña, cara a finais de mes, procederase a selección tanto do profesorado como do propio alumnado, que xa digo, é un proxecto ambicioso e contempla a contratación en formación de 16 persoas máis 4 docentes. Estamos falando de 20 postos de traballo tremendamente importantes nun período complicado ou difícil como que é agora. A vez que te formas, a vez que traballas, pois tamén te permite acceder a un salario de formación. Non? Será o segundo obradoiro que reciba Rianxo no último ano. Na actualidade está a piques de concluir outro taller de emprego de carácter dual, na especialidade de instalación de placa de xeso laminado e falsos teitos, que se encargou da reforma da segunda planta da Clínica Vella, na que está previsto habilitar a futura aula de música municipal.